Buenos días. Bos días a todas e a todos. Imos cun pelín de retraso, pero a ver se conseguimos remontar. Estamos aquí en esta segunda xornada dos encontros do Plan de Mellora de Bibliotecas Escolares e nos acompaña a persoa da que depende dentro do equipo de goberno da Consellería de Educación, a persoa da que depende todo o programa de Bibliotecas Escolares e Fomento da Lectura, que é José Manuel Pinal Rodríguez, director xeral de Centros e Recursos Humanos. Nos acompaña tamén Susana Castro Barral, que é a subdirectora de Centros, e eles son as persoas os que nos acudimos sempre, é dicir, o contacto total entre da asesoría de bibliotecas escolares con eles para que todos os programas vayan para adiante. José Manuel Pinar. Gracias, Cristina. Bos días a todas e a todos e benvidos a esta segunda xornada dos encontros do Plan de Mellora de Bibliotecas Escolares deste curso 17-18. Quero, antes de nada, transmitirvos un saúdo afectuoso do Conselleiro de Educación e Cultura que os está de viaxe noutra comunidade autónoma e gustaría estar aquí, pero non pode. Por iso vos envía un agaremoso saúdo. Unha primaveira máis reunímonos en Santiago de Compostela o profesorado responsable das bibliotecas integradas neste programa da Consellería, que ten como obxectivo o de actualizar as bibliotecas dos centros de niveis non universitarios de forma que estes recursos educativos poidan servir ás comunidades para que teñan espazos de encontro e de aprendizaxe privilexiados. O Plan de Mellora de Bibliotecas Escolares ofrece, desde hai 13 anos, a oportunidade de mellorar as bibliotecas aos centros que se comprometen con este modelo que propoñemos e que conecta coas recomendacións internacionais sobre o que debe ser unha biblioteca dun centro educativo. Estar no Plan B é, pois, unha oportunidade para obter recursos extra para actualizar a biblioteca do centro, pero é tamén unha ocasión para repensar as prácticas educativas e introducir mudanzas e melloras na forma de entender o día a día do centro. Cando un equipo docente se compromete a mellorar a súa biblioteca, está pensando no espazo, no mobiliario, nos equipos audiovisuais ou informáticos e tamén nos libros que pon ao alcance do alumnado, pero tamén no tipo de actividades que compre poñer en marcha para que este alumnado mellore as súas competencias en lectura, en escritura ou en habilidades informativas. Valora as posibilidades organizativas para que a biblioteca sexa un recurso útil para toda a comunidade, reflexiona sobre o tipo de prácticas que se poden apoiar desde a biblioteca para que os nenos e nenas acaden maiores competencias e aproveiten os recursos dispoñibles para aprender de outra forma da que hoxe se considera máis adecuada para o alumnado actual, que pasa por metodoloxías activas e traballo colaborativo, por crear situacións nas que poidan poñer en xogo distintas habilidades e consultar fontes diversas, máis aló dos tradicionais pero aínda útiles libros de texto. E, así mesmo, este equipo docente do que falamos busca a maneira de implicar as familias nese labor compartido que é a formación dos lectores e das lectoras. Todos e todas as presentes tendes experiencia do que estou a falar, cada quen a súa, porque cada centro responde a unha comunidade educativa concreta, a unha realidade social, a unha paisaxe física e humana e a unha dinámica de traballo específica. Non son comparables, pero tamén todas teñen algo en común, o esforzo por ofrecer mellores condicións educativas ao alumnado que pasa polos vosos centros. Pola nosa parte, buscamos cada ano ofrecer uns encontros como actividade formativa única que vos sirvan para afondar en aspectos relacionados cos ámbitos que lle son propios á biblioteca escolar, que veñen a ser todos os aspectos que atinsen a educación.
máis aló das cuestións básicas, lectura, medios de comunicación, traballo coa información. En cada unha das citas anuais insistimos no programa en algúns aspectos en función das necesidades observadas, pero tamén en función dos programas que imos sumando ao Plan B, pero que o complementan e o apoian. Así, nesta xornada, temos ocasión de coñecer experiencias de gran calidade que levan a cabo centros educativos de dentro e fora da nosa comunidade en relación á promoción da lectura, á atención da diversidade, ao traballo por proxectos, o voluntariado na biblioteca e moitos outros ámbitos. Algúnas destas experiencias fan referencia á biblioteca inclusiva. Como sabedes, iniciamos neste curso un novo programa destinado a lembrar a necesidade de atender desde a biblioteca a todo o alumnado en toda a súa diversidade. Encontraredes na vosa carpeta algo como isto sobre a biblioteca inclusiva. No pasado mes tivemos unha xornada formativa para 53 centros integrados no programa así chamado Biblioteca Inclusiva, pero a nosa intención é a de estimular unha reflexión sobre a necesidade de que todas as nosas bibliotecas sexan inclusivas e acollan a todas e a todos cos apoios necesarios, pero, sobre todo, coa actitude de inclusión, acaso o máis complicado para avanzar nunha sociedade máis xusta. Por esta razón, entregousevos co material da xornada este folleto que vos decía, no que facemos algunhas suxestións que agardamos dean pistas e abran novos camiños nesa dinámica de facer do modelo de biblioteca un modelo aberto e adaptado ás necesidades do alumnado e ás tendencias educativas e sociais. Precisamente nesa apertura da biblioteca escolar e da súa necesidade de adaptación reside a filosofía doutro programa que puxemos en marcha neste curso, Radio na Biblio. Radio na Biblio busca a creación de laboratorios de radio vinculados á biblioteca escolar, co fin de estimular a expresión oral do noso alumnado e a súa formación no uso dos medios de comunicación, como ointes neste caso, pero tamén como produtores, é dicir, como creadores de programas radiofónicos coas facilidades que a tecnoloxía ofrece nestes tempos para a produción de podcast e outros produtos audiovisuais. Despois do éxito da primeira convocatoria e dos resultados que xa están a obter os primeiros 20 centros incorporados á Radio na Biblio, contamos con integrar un mínimo de 30 centros máis na convocatoria para o vindeiro curso 18-19. Pois ben, nestes encontros tamén existe a posibilidade de achegarse ao mundo da radio a través do obradoiro da radio que impartirán os integrantes de Ponte nas Ondas. A conferencia que dará inicio a esta xornada da man de Carmen Fenol é un exemplo dese interés da Consellería por abrir fiestras para observar o mundo das bibliotecas en xeral, que poidan mellorar as prácticas das bibliotecas, que é o noso ámbito de actuación, porque o modelo de biblioteca que impulsamos bebe de moitas fontes e ha de estar conectado a outros sectores que buscan obxectivos semellantes, sempre na procura dunha sociedade máis culta, máis igualitaria e máis xusta. Hai unha persoa, María Victoria Moreno, querida e admirada por moitos dos que aquí estamos, que acudirá a estes encontros da man de expertas en literatura infantil e juvenil, como a profesora Monse Pena, ou alguén que foi compañeiro no seu instituto, Pedro Iturburúa. A literatura, como ferramenta para a formación de lectores críticos, estará presente da man de Guadalupe Jover e tamén de Pilar San Pedro, esta vez no plano da literatura infantil e juvenil galega. Non quero falarvos de todos os retos que vos presenta o extenso programa preparado para esta xornada. Si quero agradecer a presenza das persoas que nos acompañan e que se trasladaron desde distintos lugares da xeografía ibérica, como Asturias, Pamplona, Barcelona, Guadalajara, Lisboa ou Madrid. E a todas as persoas que van impartir obradoiros ou narrar a súa experiencia
desde os distintos puntos de Galicia. O programa conta con narradores como Charo Pita, Pep Bruno ou Miguel Horta, con poetas como Antonio García Teijeiro, a quen felicitamos polo seu recente Premio Nacional de Literatura Infantil, e remata con Antonio Reigosa, especialista en literatura galega de tradición oral. A palabra ten, como vedes, unha importancia capital nestes encontros, así como a experiencia de todas as bibliotecas que aquí van a ofrecer o mellor do que fan. Esa palabra que nos fai humanos e nos permite entendernos será a que presida estes encontros que eu agardo sexan enriquecedores para todas e para todos. Quero despedirme xa dando as grazas ás persoas que desde o CAFI, os Centros de Formación do Profesorado ou a propia Asesoría de Bibliotecas Escolares fan posible esta oportunidade para o encontro e a formación. E da mesma forma, a vos, a todo o profesorado asistente. Queda, pois, inaugurada esta segunda xornada dos encontros Plan B 2017-18, así que bo traballo e boas lecturas.